Nos o que ofrecemos ao pobo galego neste momento é, sobre todo, a certeza de que van poder contar co BNG, a certeza de que a representación do BNG no Congreso vai ser unha voz galega libre, firme e soberana en defensa dos intereses do noso país. Non? Iniciamos esta pre-campaña, xa metidos directamente na carreira electoral coa confianza de que esta vez tamén vai ser posível, non? Primeiro, porque, como decía, cada vez son máis as persoas que creen que as cousas van mal e, por tanto, que hai que mudar tamén nunhas eleccións para que podan cambiar para ben. E, en segundo lugar, porque nós mesmos estamos percibindo que hai moitas persoas e moitos colectivos que se están aproximando do BNG. Hoxe xa sabemos que mesmo forzas políticas diferentes que se presentaron ás anteriores eleccións están pedindo públicamente o voto para o Bloque Nacionalista Galego. Con anterioridade a esta asamblea na que tomaron parte non só militantes e simpatizantes da formación, senón tamén veciños en xeral, celebrouse un encontro con representantes da plataforma de pensionistas para coñecer as súas reivindicacións e trasladarlle tamén as propostas que defenderán no Congreso en Madrid, se chegan a cada representación.